Ola, como alcalde quero dirixirme a todas as nenas e nenos de Ponteareas para agradecervos o comportamento tan exemplar que tivestes durante todas estas semanas do estado de alarma que nos impediu a todos facer a vida normal e a vos asistir á clase e sobre todo tamén poder estar nas rúas, nos espacios públicos cos vosos amigos e amigas. O coronavirus fixo que todas e todos teñamos que adaptarnos a novas situacións. Como sabedes, dentro do Goberno de Ponteareas sempre queremos ter en conta as vosas opinións e as vosas propostas. E por iso temos creado o Consello da Infancia e Adolescencia. Polo tanto, ante esta nova normalidade que nos toca vivir xa dende agora, queremos escoitarvos e atender as vosas ideas, as vosas propostas para consultarvos tamén aquelas medidas e aqueles proxectos que queremos pôr en marcha de agora en diante. Por todo isto, quero convocarvos como representantes que sodes de cada un dos colexios e así participastes no último pleno infantil que se celebrou a manter unha nova reunión, neste caso de xeito virtual, o vindeiro xoves 18 de xuño ás 5 da tarde para coñecer as vosas propostas e ideas. Agardámonos.